Vai dedicado a Vanessa Glensel, que hoxe non está aquí, nin está nesta cidade, pero é a outra gamberra de Dúas gamberras e un micro, e yo sin esa mujer non sería nada. Bueno. Va. Hai corpos pequenos, como o meu, como o vos, como o de todo o mundo en xeral. Os que lles hai que aprender a loita. Despois de ser eu tan fráxil, comecei a detestar a debilidade. Ese medo de non ser bonita, de ter as bragas sucias, os caixóns desordenados, de ter o armario desfeito. Comecei a sacalo todo de fora, a rabia, esa que tanto nos comprime desde o útero á gorxa e que nos deixa sen voz. Aprendinme lenta, porque xa sabedes que eu son lentísima para todo, ata para decatarme das rabuñadas do coche. Aprendinme lenta a vomitar todo ese odio que se me acumula no brando do externo, a carón do corazón. Porque aquí, dentro, nesta gándara de soños que eu cultivo, medranme flores regadas de fluidos e a miña mamá baila nunha cociña repleta de arriba abaixo de pratos sen fregar, e non lle importa. E a boa, ao lado, fai as palmas, come centos de cacahuetes e tira as cascas polo ar, porque aquí, neste terreo ermo dos meus soños que eu cultivo e que ás veces nunca dá froitos, as nenas, todas, nacemos cas pernas tortas porque se nos rompen os xeonllos de aguantar o peso que nos bota en riba a sociedade. Nacemos mudas e fartas de tanto silencio, soas, deprendémonos a berrar, así que a vos, que calades, desexo vos fillas poetas, fillas silenciadas, ninguneadas, fillas ignoradas, fillas as que ninguén lles queira falar polos corredores da facultade, fillas con crítica, con opinión, as que ninguén queira escoitar, as que a historia invisibilice continuamente, fillas que se teñen que subir aos putos escenarios, fillas que respiren, porque se non me desmayo. A vos, que calades todo, desexo vos fillas que critiquen as políticas que vos votades, que enchan as redes sociais de bromas estúpidas que ninguén entenda, que apaguen os televisores, que queimen os periódicos e saian á rúa, porque o único cárcere que existe, como dicía Gloria Fuertes, para nós, que nacemos para putas ou payasas nesta sociedade, e que sempre escollemos o difícil, é o silencio imposto. E aquí, nos meus soños, neste silencio maravilloso, Dios, é maravilloso escoitar este silencio. Nos escollemos sempre o máis difícil. E palabra a palabra, buscamos a que máis doia para cravárvola no centro da conciencia, esperar a que un día, por fin, vos estoupe. Así que a vos, que estades aí fora, se aínda calades, eu, e Vanessa tamén, que non está, desexamos vos fillas poetas.